Falábamos acá que non, pero de No, rifas se non me llevaba acordo bien la de eso. gente, sí. ¿Tú recuerdas de que alguien riñera? Así que No. Sí, yo reñí una vez. Cuando tuvo este, Ya no al me acuerdo. Manolito, el Manolito se crió en la calle viejo. Y cogí por aquí a la Empezó amiga. a andar y ya el secundino del bar del cine lo llamaba. Cacharriño, Ahí el aceituna. bajaba para la calle, se lo bajaba, marchaba con el secundino para todos los lados, iba al aceitunero, iba al otro Me lado. olvidaba yo de con los Elenita. padres del Antonio, del aceitunero. Sí, Con sí. Elenita. Por favor, procuren non falar todos ao mesmo tempo para que se poda gravar como Está con nós tamén Teresa. Teresa, tiñas relación co teatro principal, verdad? Sí, moito. E logo, qual era a túa relación? Pues que eran moi amigos. Éramos Pero todos. que tiñas ali no teatro? Que tiñas No, ali? que os no cortado de orellas. Pero Cándido, de fueron pan. socios todos. Bueno, Teresa no, pero Kiosco estos de sí, pan. todos fueron. Sí. De fruta, de pasó algo así. De todo. De todo. Porque para ir a... Eu me acordo de comprar Mira, pipas Cándido, para ellos eran una no familia. principal a ver a sesión das 3:30 e tal. Moito bocadillo de sardiñas vendín ali. Tamén. E de membrillo con queixo. Sí. Que recordas de, por exemplo, co teatro principal? Que nos podías contar? Bueno, que cuando era pola tarde, os domingos, que había infantil, ou como era, Sí. baixaban por ali, por aquela escalera, aquelo parecía, oía decir, pepe, berraban aí, que bueno. Sí, Aquel moitas oíu tamén. 5 pesetas que E costaba dicíamos Franchuti, Teresa, pareces un pimiento marrón. Porque estaba moi colorada, dice, pareces un pimiento marrón. Sí, pero antes de ser socios que quixeron tirar co cine, co teatro, Sí. que compraran un termonado menor, Sí. O Lelo tamén. Claro, sí. que despois, afortunadamente, non se tirou, o sea, Que despois, non sei quen se meteu no medio, non é? Porque patrimonio era para sería. tiralo, edificar, Sí, e con salida para a calle de baixo tamén. sí, porque ten Sí, a saída. cargadería dos bancos. Pero non... Pero ainda éramos unhos. Pero muchos, era el Pelayo, era el hermano del Pelayo, que también trabajaba ahí, el cine, el Antonio, eran muchísimos, sí. Lo que pasa es que había que preservar los pinturas. Sí, lo que pasa es que después también, como en todas las Ao cosas. final tirouse todo. Sí. Ao final non se salvou nada. Non, bueno, os frescos non se poderon salvar, eran aqueles de Parada Juster, que en principio se fixeran cando a inauguración, pero bueno, houve que facer os de Quesada. Daquelas pensei que morría a calle, cando puxaron o aquí no medio, que non se podían pasar, non pasaba nada. Estiver a grúa aí parada, cantos anos vai estar aí parada? Ah, sí, a grúa, sí. Hasta que un día Marina sacou unha mesa de playa, unha sombrilla, e puxo ali a pedir firmas para sacar a famosa grúa. Marina, da librería da Marina, Paz. Puxo ali unha mesa e unha sombrilla, Tamén valía puxo a pedir firmas para que sacaran a grúa, porque a Diputación, claro, encontrouse como a ronda, o principal non valía, pensaban salvarlo, ao final a cimentación non valía para nada, estaba todo en barro, me parece, hubo que facelo todo. Non había cimentación, hubo que facelo todo novo. Non había. Pois non había cuartos para facelo, pero deixaron a grúa plantada no medio da calle. Pero a grúa, Sí. Quedaba un pasino estreito. Os discos e todo eso que falaban de Parada Justel, sobre todo da parte da Clarabolla, non, nos anos 70 fixeronse un estudio, un peritaxe de unha casa de Madrid moi de expertos e descartaran de que foran de Parada Justel. Xa decían que pola calidad, só velo, en canto se acercaron arriba, se dixeron, isto non pode ser. Eu supoño que os vin Pero bueno, momento, sempre pero se non dixo recordo, que claro, todos os intelectuais de aquí da rúa, todos eran a falar de Parada Justel, bueno. E o teatro parece que non valía moito tampouco e estaba en unha situación de ruinar Sí. Chegou un momento que aquilo era unha ruína, vamos. O sea, eu lembrome ainda de ver a Milo por ali, cando que vivía, vamos, casi como un animal salvaxe dentro do teatro, vamos.
Pois a mí lo pelexou moito porque se conservara o principal. Sí, sí, sí. A mí lo levaban Otero Pedrallo, que creara o grupo A Depende, no que estaban toda unha serie de xente, entre eles Vázquez Monjardín, Freixedo Alemparte, el arquitecto que vive aquí, o sea, que tiene el estudio aquí con fachada a la calle de la Paz, bueno, a Juan de Austria y a la calle de la Paz. Una serie de gente muy comprometida, Yago Seara, muy comprometida, que fueron los que pelearon duro para evitar el que demolieran el principal. Y lo consiguieron. Y la que estuvo ahí en primera línea fue la Milo. Estaba en todas las asambleas, en todas las... No, digo eu porque ela vivía aí. Bueno, O sea Ana que Teresa, se chutaban o edificio, tería que sair de aí. Porque ela creo que lle ofreceron darlle un piso, unha vivienda ou algo así. Creo que chegaron Ela a non levar quería para chamar unha residencia, pero non aguantou. Creo que non aguantou. Non era para ela, digamos, algo tan regulamentado, digamos. Entón, Pero no hospital, unha enfermera, que non me contou a nos, estuvo no hospital. E non quería que a lavaran nin que lle tocaran, para nada, para nada. E todo o día estaba con un vaso de agua, a mollarse, que non quería. E despois levaron para Santa Cruz. E para Farisa antes estuvo na Farisa. E montounas ben pola noite, a famosa Milo. Montounas. E digo que eu collina por aquí, aí no portal, por aquí, porque se metía con miña mamá, que estaba aí no kiosco, estaba eu na esquina da calle Lloína. Entonces viñen, porque íbamos a sindical, viñen, e mesmo entré así, estáse metendo con ela. A reina así, mira. E dixen, sube para arriba porque te mato, piso esa cabeza, márchate para arriba. E ven el Lilita e dice, dalle, dice, dalle. Porque sempre meténdose con ela, siempre con mamá, así. Entonces, Polina, No, por las malas no se hacía nada bueno de ella. desde aquel día no se Estaba mete mal, más. ¿no? Sí, pero ella por las malas Era mala, traidora, era mala, sí, tenías que quererla y hacer, sí, llevarte bien para, entonces sí era una malva, pero si no, por las malas no. Bueno, sé. pois vamos a ver, eu son unha das últimas, me parece, que viñen á calle da Paz, pero o que teño que dicir que é unha calle moi acolledora. O sea, porque falaban de que xogaban na calle, cando eran... Eu, que viñen máis tarde, claro, do 85 para arriba. Viñen os meus netos de Barcelona, pintaban cuadros entre eles, e o meu amiguito vivía enfrente, aquel Jordán. Yo da joyería daquelas... Do Joaquín. Do Joaquín, un neto, eso é, un neto. Metíanse na Tropical e pintaban cuadros, e despois na cera vendíanos ali, o sea que o meu neto ainda ven agora e ven facer unha visita á Calle da Paz, o sea que moi acolledora a Calle da Paz. Yo ya lo dije el otro día, Remedios, que negocio? que solo nos faltaba que llegáramos de un balcón a otro y darnos la mano, porque cualquiera que saliera de enfrente hablabas con todo. A Tropical, moi chula. E unha vez estaba aquí a miña neta e dixen, va, en vez de comer a casa, o meu marido non estaba, vamos a comer a playa, a piscina. Collemos un bocadillo aí no Orellas, e viñemos a Orellas, de chorizo, había chorizo. Entonces enseñoulle este, enseñoulle aquel, enseñoulle, entonces ela miraba, dixo, me lo dejas oler. E o leuno, non sei se lle acordará o que o despachou, pero yo quiero este, dice, carai, parrapaza, con parrapaza do ibérico, o sea, que supo escoller mismo... Era Tropical que vendía. Pois a Tropical ahora é así como Marceleta, pero eu vendía chuches, vendía café, o cafés que as antiguas da Tropical tiñan para atrás, unha parte para atrás, que era da calle de arriba, que tiñan aí o tostadero. Eu vendía café molido, mezclado, a chicoria, que era daquelas que se mezclaba café ca chicoria, e cando viñen para aí era a mezcla que tiña a señora. Bueno, eu moi ben na Calle da Paz, porque ela abría ás 9 e eu, como non son de madrugar, empecé ás 9:15, ás 9:30, e despois a miña hora xa era ás 10, o sea que despois á tarde tampouco tiña prisa de irme, pero a mañá, pero moi ben, moi a gusto estuve sempre, que estuve moi a gusto, e era moi amiga desta moderna, doña Aurora, un encanto de mujer,
moi buena persona, moi buena persona. Hai que ir do cronómetro, tanto o digo como a señora, todos, vamos, eu moi ben con todos, con todos. Tropical, elas, non recordo de ti, pero das anteriores, As anteriores. lembrome que moían, tiñan un grau, desde a Plaza do Ferro do Xa, olía o café. Eu a min o cheiro do café é unha cousa como dos pimentos fritos, así. Sí, ou as sardiñas na playa ou así. Pero xa entraba xa daba un cheiro de café cando Sí, porque tiñan tostadero atrás, si eu despois aquelo xa non o collí, porque eu xa quería eu, se digo, non son de madrugada, eu antes cosía na casa, cosía, eu, meu marido era transportista, entonces estaba pouco na casa, só tiñamos un fillo, se foi a Madrid facer a carreira, o sea que eu, entonces había unha tienda no baixo, que eu vivía en Celso Emilio Ferreiro, que era antes Capitán Cortés, había unha tienda, pero era de frutas e de, bueno, de pan e de eso. E dixía, pois eu vou coller a tienda a Sara, que se quería traspasar, o vídeo, que vivía no meu. E o meu marido a mañá facíame así, son choras de ir á plaza, porque daquelas ibas a comprar á plaza para vender, e como sabía que non me gustaba madrugar, o sea, que non lle gustaba que a collera, vamos. Sin embargo, un día pasei por aí, era despois de Navidades ou así, e dixen, vou comprar aquí unha barrita de turrón na Tropical, que seguramente o ten rico. Entón entrei, de casualidade, que eu non había entrado, non iba a comprar ali nada. Estaba unha señora tan elegante, tan... Que era a mujer La mayor. Era Valencia, de Valencia. unha señora con todas as letras, había que dicilo, con todas as letras. No, eso no. Esa fue la última que murió, estaba casada con un valenciano. Sí, sí. Pois conmigo se portó, non me conocía e se portó de maravilla. En caso que me dijo, ai, non tengo, porque mira, voy a traspasar e ya no compré e tal e cual, compré moi poquita cosa e tal e cual. Ya lo va a traspasar. Non foi así como un negocio, non hai que ir á plaza, non hai que ir non sei que. E dixen, meu marido, e eso aí non se me opuxo, o sea, que veu comigo, falar con ela e todo eso. E eso traspasou, que, por cierto, teño que falar desa muller, porque non me conocía de nada. E cando tratamos, dixo, bueno, é isto, a mercancía, como hai pouca, entra no traspaso. Dixía, bueno, lo esperamos, porque temos uns cuartos aí a plazo fixo, non quites. Non quites, non te importe. Tú xa me pagarás cando podas. O sea que, e despois que a máquina, que tiña unha máquina preciosa, registradora, que os teñen agora, que sin a rei estes, pero teñen en Allerizo, que me colleron a min o traspaso. Pois ela, se eu cando chego á tienda non está a máquina, eu non lle hubiera dito nada, porque non falamos nada da máquina, da mercancía, si que me dixo que a mercancía entraba no traspaso. Pero ela, o sea, que deixou María máquina. Despois entereime por un señor que lle facía cousas, e despois veu aí, me pintou a min algo e tal, que se enfadara incluso, porque discutira con unha cuñada, unha irmá do Valencia, porque quería a máquina. E ela empeñouse, pues la máquina es de la tienda, e la máquina es de la tienda, e non me levou a máquina, ni me vendeu a favor tampouco. Por eso digo que unha señora que, vamos, pa min, con todas as letras. Despois viña, encantaba que a tienda seguira como a tiña ela. Eu tiña ali unha camillita, con unha cortina, tiña unha cortina. E viña, sentaba saliendo a min, encantaba que a tienda seguira ao mesmo ritmo. O sea que vamos, eu xa digo, desde que tuve a tienda,